A súa situación xeográfica moi alonxada do casco urbano facían case imposible a súa conexión á rede municipal de saneamento. Por esta razón o Executivo rianxeiro decidiu apostar por un proxecto pioneiro e dotar a aldea de Cerqueiras dunha estación depuradora autónoma e integral, que dera servizos preto de 10 veciños que residen neste núcleo. Estamos aproximadamente a uns 7 km da rede de saneamento, mas entendíamos que, habendo a tecnoloxía e as posibilidades de facer esta actuación, que tamén había que traer servizos como é o saneamento á zona rural. Escollemos Cerqueiras porque é unha zona onde prácticamente a actuación toda se pode facer sin moita complicación en caída. O sistema é en principio, bastante sencillo. É unha fosa depuradora con filtro biolóxico, o cal está precedido duns tanques de desbaste e de recollida de residuos que poidan vir pola rede, para que en esta fosa filtro depuradora entren os residuos, por decirlo de alguma forma, propios da rede. Temos unha resilla previa para recoller isto que non debería vir, como restos ao mellor de comida de gran tamaño, toallitas, restos de roupa que nos podemos encontrar. E despois esta depuradora, que nos está garantizando unha depuración mínima do 60%, pasa a uns pozos filtrantes para que eses restos de residuos se estean filtrando e se estean depurando a través do terreno. A actuación é posible grazas á axuda da Deputación da Coruña a través do seu plan de medio ambiente. Terá un custe de preto dos 60.000 euros, dos cales o organismo provincial aportará ao redor duns 36.000 e a cantidade restante será asumida polo propio concello. O custe total ao final roldou aproximadamente uns 56.000 euros, dos que 36 foi a Deputación e 22 o propio concello de Rianxo. Puxemos unha porcentaxe importante porque queríamos apostar por realizar dentro deste plan de medio ambiente da Diputación esta actuación de saneamento autónomo que, como xa decía, é a primeira que se fai no concello e a que seguirán, pois, seguramente outras actuacións, foxacos a seguinte, pero non desbotamos de ir realizando actuacións en todos os núcleos que estean afastados, como é o caso de Cerqueiras, que é a primeira aldea que o vai ter.